Que tal, como están? Benvidos ao noso debate cos nosos representantes na Corporación Municipal de Santiago. Como sempre, cada 15 días reúnense aquí nesta mesa para falar dos temas que están de actualidade na nosa cidade. En principio, imos comezar falando dun dos asuntos que causou máis controversia nos últimos días e que ten que ver cos locais de ocio nocturno. Recordamos que a Xustiza abriu unha investigación por un presunto trato de favor do concelleiro de Espazos Cidadáns con algúns locais. De feito, Jorge Duarte, como recordarán, compareceu nos xulgados como investigado. Pois ben, agora o PP, concretamente, pois tamén ve indicios de que hai certas concesións con outra sala, certas concesións por parte do goberno. Falamos da sala Malatesta, leva aberta alrededor dun ano. En este local non se fixo ningunha inspección polo momento, así que sobre este asunto imos conversar. Acompáñanme na mesa a tenente de alcalde, María Rozas. María, benvida, moi boas. Moi boas. Temos tamén, como sempre, a Rubén Cela. Rubén, benvido, voceiro do BNG, benvido. Moi boas, moitas gracias. Xa non fai falta xa nin presentacións. Temos tamén o concelleiro do PP, Alejandro Sánchez Brunete. Alejandro, que tal, boas, benvido. gracias, Silva. Moi boas. E tamén o voceiro do PSOE, Paco Reyes, que, como digo sempre, pois é repetidor nos debates. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, moi boas, Silvia. Pois imos comezar por analizar este asunto sobre este local de ocio nocturno, concretamente a Sala Malatesta. Como dicía, unha sala que durante un ano non foi realizado neste local ningunha inspección. Era unha denuncia que facía particularmente o Partido Popular. Vou deixar que comece María por parte do Goberno un pouco como ven a situación. Aínda que xa temos falado deste asunto, a día de hoxe, como está esta situación coa Sala Malatesta? Pois o primeiro que compre aclarar é que non existe un caso Malatesta, non? O que existe aquí é unha invención. Neste caso, unha invención do voceiro do Partido Popular. Estamos ante unha situación onde a situación é bastante grave porque o Partido Popular coñece moi ben os procedementos administrativos. Despois explicareime con máis detalle que quero decir, pero o Partido Popular coñece perfectamente os procedementos administrativos e, sin embargo, pois saleu públicamente a acusar de trato de favor ao goberno municipal dun caso que non existe ningún trato de favor, que non existe ningún tipo de intervención política, que, sobre todo, pois que os tratos de favor demóstranse e quen o di son os xulgados, non os concelleiros, non? Facer o contrario é querer perxudicar e facelo conscientemente, perxudicar pois a imaxe dun goberno e mentir a conciencia de que se está mentindo. Explico un pouco o proceso para que nos estea vendo, pois entenda cal é o procedimento administrativo. A Sala Malatesta, como o resto de salas ou como calquera veciño cando solicita unha licencia de obras, un veciño que quere modificar o seu baño, que quere facer calquer reforma na súa vivenda, vai ao Departamento de Licencias e tramita unha comunicación previa. Isto é unha figura legal que permite comezar as obras no inmoble pasado 15 días. Se en 15 días non tes notificación, comezas as obras no inmoble, non? É un trámite legal totalmente utilizado e validado e que se utiliza con frecuencia para agilizar precisamente pois que as persoas e os veciños podan facer as obras e non teñan que estar esperando a que a administración se pronuncie, non? Que aconteceu con este caso? Pois con este caso aconteceu que o procedimento, o expediente administrativo, continuou pois a súa tramitación. Unha tramitación onde non hai intervención política, porque os políticos non podemos, nin debemos, isto hai que deixalo claro, non podemos estar en cada un dos expedientes, para que nos fagamos unha idea. Eu teño departamentos, un único departamento que xestiona 10.000 expedientes ao ano. É imposible que eu continúe, que estea na tramitación de cada expediente, non? É imposible, pero ademais tampouco debería estar, porque para eso están os funcionarios, para que con criterios técnicos continúen a tramitación de expedientes. Para eso o Concello de Santiago ten pois un cadro de persoal de 600 funcionarios, non? Cando si debemos interver os concelleiros, os políticos? Pois debemos de intervir cando haxa un problema, cando haxa que tomar unha decisión.
E así se fixo. En canto o concelleiro no seu momento, que é o actual concelleiro Sanduro, que foi o primeiro que lle chegou o informe, se lle informa por parte dos técnicos municipais de que hai un problema con esta sala, que non teñen a capacidade para demostrar que o aforo é o correcto, pois ese concelleiro firmou o decreto e a proposta dos técnicos no mesmo día. Nese mesmo día firmouse a proposta técnica por parte deste concelleiro. Así que se non houbo intervención política, dificilmente pode haber un trato de favor, non sei a quen se está acusando de trato de favor, se se está acusando de trato de favor aos funcionarios municipais ou a quen, pero o político é imposible porque cando hubo unha implicación e cando chegou o decreto e tal cual viña proposto polos técnicos foi firmado. En estes ganas de ensuciar toda a situación, tamén se acusou o propio concelleiro de non informar a policía local, o cal me parecen aínda unhas declaracións máis graves, porque estás entonces a acusar de que hai unha intervención política para que a policía local non faga o seu traballo, que son unhas acusacións moi serias, de verdade. Bueno, despois demostrouse que eran falsas, porque a policía local notificou de feito os propietarios da sala e notificouno días despois de que o concelleiro firmara o decreto, non? Así que eu que creo que aquí estamos ante unha invención que ademais fraco favor nos fai a todos os que nos dedicamos á administración pública, porque o que fai é ensuciar a imaxe que os veciños, a de por sí, poden ter do mundo político e da administración pública, e creo que nos fai fraco favor, non? A todos os que nos dedicamos, sobre todo cando se fai sen probas. Eu entendo que o Partido Popular pois non lle importe, porque, bueno, hai casos de corrupción xulgados e demostrados por un xuíz, non? Que lle atinsen especialmente ao Partido Popular, e o partido a nivel español que máis casos destes tivo. Entonces, pois non lle importe tanto ensuciar a imaxe dos políticos, porque a imaxe que se ten do seu partido, despois ademais de 4 anos sufridos aquí no Concello de Santiago, pois non é especialmente boa, non? Pero eu creo que nos fai un flaco favor como institución e que ademais hai graves responsabilidades, porque decir cousas que non son certas cando se coñece cales son os procedementos, pois é algo moi serio, non? E por último, a min, aproveitando este debate, gustaríame que o voceiro do Partido Popular nos aclarase que foi o que realmente aconteceu, non? Porque saleu publicamente acusando de algo que é un delito, porque ademais hai que dicilo, é un delito, un trato de favor, saleu acusando de un delito, dicindo que había revisado un expediente que realmente o día seguinte pidiu ese expediente para poder revisalo, así que pode parecer unha tontería, pero os expedientes para solicitalos, os voceiros da oposición o saben, hai un procedimento de solicitude, está un técnico municipal revisando, sobre todo tamén por cuestións de protección de datos, etc. Entonces, xa parece que a orixe en todo este proceso é sobre todo sospeitosa, non? É dicir que estás a acusar a un goberno municipal de trato de favor por revisar un expediente que pides o día seguinte poder revisalo, a mí resultame bastante extraño. Ben, pois imos ver que pensa por esta banda o PP. Recordar, porque mencionaba María, a Xanduro. Xanduro, recordamos que asumiu certas competencias de Jorge Duarte, do Concelleiro de Espazos Cidadáns, concretamente as que teñen que ver con licenzas e con disciplina urbanística, unha vez que se abriu esa investigación. Así que, aclarado isto, Alejandro, falaba María dunha invención, explique vostede de onde parte esa denuncia. Bueno, para empezar, yo quiero recordar que en los estados democráticos de derecho son los concejales, los representantes de los partidos de la oposición, los que controlan al gobierno. No es el gobierno el que le pide explicaciones a la oposición. Eso sucede en Venezuela, por ejemplo, ¿no? Alguno acaba en la cárcel incluso. Non desvíes o tema, non queres responder a mi pregunta. Yo te voy a responder a todo, pero lo que pasa es que quiero recordar que, claro, es decir, cuando uno con su dedo señala la cara oscura de la luna, hay quien se queda con el dedo, pero lo importante no es mi dedo.
lo importante es lo que sucede en la cara oscura de la luna del gobierno de Compostela Berta. Pero podemos dedicar después un turno especial para que yo le explique a la señora Rozas lo que quiera que le explique, pero vuelvo a insistir, aquí quien pide explicaciones es la oposición y quien tiene que dar respuestas es el gobierno. Lo contrario es propio de regímenes no democráticos. Si me permites, el procedimiento habitual merece una explicación. ¿Me permites? Merece una explicación. No me interrumpas. Creo que todos queremos Parece que tienes miedo a que hable y a que cuente lo que sé. No, ningún, ¿Me permites? Vale. No, pero cada uno tiene su turno. Yo te agradecería que fueras educada y que no ganes tiempo interrumpiendo, pues, en fin, al resto de los contertulios para que no podamos proyectar luz sobre un asunto tan oscuro. A ver, para sorprenderte de decir que estoy totalmente de acuerdo contigo con algo que has dicho al principio. Decía María, no existe caso Malatesta. Y yo estoy, en ese sentido, totalmente de acuerdo. No existe caso Malatesta, existe el caso Xeán-Duro. Xeán-Duro es el concejal actualmente de licencias, teníamos un caso Duarte, un denominado caso Duarte que está siendo investigado en los juzgados. Hay que recordar que este señor, pues en estos momentos tiene la condición de imputado y está siendo investigado, y ahora tenemos, no en el ámbito judicial, pero sí en el ámbito de una investigación política, el caso Xeán-Duro. Y por lo tanto tenemos ya a los dos hombres fuertes del gobierno envueltos en determinadas sombras. Aquí estamos ante por el Partido Popular, por lo menos a segunda, ¿no? Pero si me permites, mujer, falar dun caso que non existe. Qué paciencia, en fin. Estamos, Silvia, ante un nuevo episodio de lo que es una gestión irregular de determinados expedientes. Decía la señora Rozas que esto no era trato de favor. Bueno, si usted prefiere pues que no se hable de trato de favor, pues no hablamos de trato de favor, pero hablamos de un trato diferenciado en lo que es la inspección y el control de determinados empresarios, de determinados locales. Yo quiero recordar que el señor Duro y el propio alcalde de Santiago, en febrero del año pasado, presumieron de que iban a poner en práctica un plan de inspección de locales de alta capacidad para controlar sus aforos, porque ahí está en juego pues la seguridad, la integridad de las personas. Y yo creo, bueno, pues que eso estuvo bien. Todo el mundo recordará pues que se inspeccionaron determinados locales de alta capacidad, ¿no? Bueno, pues eso estuvo bien, pero alguien tendrá que explicar por qué se inspeccionan determinados locales de alta capacidad y hay en Santiago otro local de altísima capacidad, de altísimo aforo, que no es inspeccionado. Por lo tanto, si la señora Rozas no quiere que se hable de trato de favor, pues no hablamos de trato de favor, pero tenemos que hablar evidentemente de un trato diferenciado en función de quién sea el administrado, exonerando en todo caso, en este caso de responsabilidad, a los promotores de este negocio, que probablemente en toda esta historia, como veremos, sean inocentes. Pero es normal que el Partido Popular pregunte por este caso. ¿Por qué es normal? Bueno, pues es normal que nosotros queramos saber si el señor Duro está siguiendo las prácticas del señor Duarte, prácticas las del señor Duarte que, insisto, están en estos momentos siendo objeto, por lo que hemos leído en la prensa, de investigación judicial. Y es además normal que preguntemos y que nos interesemos a la vista de las excusas ridículas que el señor Duro y que el alcalde de Santiago dieron pues a los pocos días de que este concejal denunciase lo que estaba sucediendo, porque aquí se dijo que no se había podido inspeccionar un local a lo largo de un año porque el gobierno municipal era incapaz de localizar a los responsables. Pero si los responsables están a 150 metros del ayuntamiento, si yo me he encontrado con los responsables del local en los últimos días varias veces, si están perfectamente localizables, entonces claro, cuando se da una excusa tan ridícula, pues es normal, pues oiga, pues que se incrementen las sospechas. Ha hecho María pues un relatorio de los hechos, no la interpretación, pero el relatorio de los hechos pues ya lo ha hecho ella. Efectivamente esto es un local que inicia una actividad a través de una comunicación previa y el ayuntamiento tiene la obligación de inspeccionar si todo está bien y tiene un plazo de 3 meses para hacerlo. Aquí no hubo ninguna inspección en el plazo de un año. Oiga, pues preguntamos por qué no hay una inspección en el plazo de un año. Una inspección que yo creo que hubieran agradecido los propios responsables del local, porque les hubiera dado la oportunidad de aclarar si ese local está en condiciones o no está en condiciones de albergar a 497 personas y que les hubiera dado la oportunidad de hacer las obras necesarias de reforma en su momento, ¿no? Lo cierto es que durante un año no se inspecciona un local cuando sí se inspeccionan otros locales semejantes. Yo creo que es normal que preguntemos por esta situación y que hagamos una segunda pregunta. ¿Por qué cuando en el mes de diciembre al señor Duro se le dice que hay un local que viene pues albergando 300, 400 personas y que solo puede tener en principio cautelarmente un aforo de 100, por qué en ese momento el señor Duro no advierte expresamente de esa situación a la policía? O preguntamos de otro modo, ¿advirtió expresamente a la policía? Lo que se hizo desde el Departamento de Urbanismo del señor Duro fue dirigir una comunicación a la policía a fin de que notificasen un acto administrativo a la empresa. Pero eso es muy distinto de decirle expresamente a la policía, oye, hay un informe
que habla de riesgo, que habla de urgencia, haced una inspección. Da la sensación de que eso no lo hizo el señor Duro. Y si lo hizo el señor Duro, ¿por qué no inspeccionó a la policía? Pero yo me fío más de la policía que del señor Duro, porque yo hoy he tenido... Vostede se fía de expedientes que non revisou. Perdón, sí, este es el expediente que yo revisé. La o día síntesis... No. Yo después se lo explico en otro Logo turno falaremos especial. do Claro, expediente. después falamos del expediente porque puede dar la sensación de que yo soy agente de la CIA, escalo el ayuntamiento, me cuelo por las ventanas accedo a los expedientes de manera irregular. Pero en todo caso, que dé a tempo que falen Paco e Rubén tamén. Pero en todo caso, vuelvo a insistir, aquí se ha producido un comportamiento claramente irregular, y es que un local... No, esto lo dice el inspector de actividades, y eso lo dice la ley. La ley lo que dice es que en menos de 3 meses, el ayuntamiento tiene que inspeccionar un local de alta capacidad porque hay una situación o una posible situación de riesgo, eso lo dice el informe, y el ayuntamiento no inspecciona en un año. Y cuando el concejal, el señor Duro, es conocedor y es plenamente consciente de que falta esa inspección y de que el aforo queda cautelarmente reducido a 100 personas, no hay noticias de que el señor Duro advierta expresamente de esa situación a la policía local. Y por cierto, quería comentar también, y ya concluyo y cedo el turno a mis compañeros, algo que decía María, que es una verdad aparente, pero que en este caso es una verdad que decae, decía ella. Un concejal no puede seguir todos los expedientes que tiene sobre la mesa. Es cierto, oiga, yo no podía seguir cuando era concejal de ocupación de la vía pública o de tráfico todos los expedientes de andamios o todos los expedientes de contenedores, y la señora Rozas evidentemente no puede seguir todos los expedientes tributarios que hay en el ayuntamiento. Pero hay un matiz, señora Rozas, entre todos los expedientes que usted, pues tiene que firmar, y este expediente en concreto, que en este expediente en concreto se habla literalmente de riesgo y de urgencia. Y cuando se está hablando de riesgo y de urgencia, parece que es normal que un concejal haga lo que tiene que hacer. Por eso un concejal firmando decreto mesmo día que le chegou ese informe. Permítame, que es controlar e impulsar. Y desde luego no controló y no impulsó el señor Duro cuando desde el 1 de enero, que es más o menos cuando firma eso y cuando eso se le comunica a la empresa, no promovió ninguna inspección durante 3 meses. Ben, pois imos ver que pensan polo de agora Paco, despois Rubén, sobre se houbo ou non algunha irregularidade neste caso. Paco. O primeiro é dicir que nós temos solicitado o acceso ao expediente, pero aínda non accedimos ao mesmo. Polo tanto, eu non teño datos, non teño información como para poder decir neste momento se houbo ou non houbo trato de favor. Polo tanto, diante da falta, eu entendo que tentamos de ser rigurosos e, polo tanto, nós, ante a falta de información, non podemos decir iso. O que sí podemos é facer algunhas consideracións. Non? A primeira é que, efectivamente, do que estamos a falar é dun problema de seguridade. Vale? É dicir, o tema dos aforos, a importancia que teñen os aforos, é precisamente por seguridade para as persoas que van a disfrutar, que van a lecer, neste caso, a un local de ocio nocturno. Non? E, polo tanto, si en principio se entende que polas circunstancias, polas vías de evacuación, pola distribución física que ten ese local, non pode haber 500 persoas, sino que solamente poden haber 100, ese é o problema, eso que hai que tratar e que asegurar, ata que se modifiquen esas estruturas físicas do local que permitan que pueda haber un aforo máis importante. Aquí unha cuestión que a min gustaríame reseñar, porque penso que é a caída, non? É unha sentenza moi famosa, moi coñecida do Tribunal Supremo do 92, do 4 de febreiro do 92, que di textualmente, vou ler textualmente. Diante do problema dunha posible infracción administrativa, en xeral e moi especialmente ante unha de natureza urbanística, que estaremos a falar do uso do chan, a Administración non ten opcións, posto que a simple sospeita de encubridora de calqueira delas non só representa unha deixación dos seus deberes do orde público, senón ata motivo de reprobación pola cidadanía de carácter ético-político. Iso é o que di mesmo o xuiz. Non? Eu que veño doutra administración, a miña administración é a Sanidade, é o Servicio Galego de Saúde, claro, a min sempre me chama a atención que noutra administración, neste caso, por exemplo, que é a inspección de disciplina urbanística, non exista un plan de inspección municipal urbanístico. Porque, claro, da administración da que eu veño, a Consellería de Sanidade, todos os anos ten un plan de inspección da inspección médica.
Por lo tanto, eso é o primeiro, é dicir, existe ese plan de inspección urbanística e se contemplaba a inspección desta sala nese plan. Se non se contemplaba, por qué? Se se contemplaba, se cumpriu ou non se cumpriu e por qué non se cumpriu no seu caso. Por lo tanto, estas son cuestións que eu entendo que hai que plantexar. Por qué? Porque ese plan de inspección urbanística ten que seguir uns principios. O principio, ademais, que son claros e aplicables a calquera destes casos. A obxectividade, a eficacia e a celeridade, e a congruencia e a proporcionalidade. Por lo tanto, se existe ese plan e se cumpren estes principios, non estaríamos falando de ningún tipo de problema, nin neste caso, nin ningún outro caso de salas. O seguinte que hai que preguntar, bueno, existe no expediente unha proposta de reposición da legalidade? Se abriu un expediente sancionador. A inspección finalmente se fixo de oficio, se fixo a instancia de parte. Esta é a información que nos entendemos que é necesaria. O que sí teño que decir, moitas destas respostas non las dará agora a concelleira, en calqueira caso estará no expediente, é dicir, cando nos accedamos ao expediente, probablemente ali estarán as respostas de todas estas preguntas. O que sí quero dicir é unha cousa, isto sí que é unha crítica que lle fago eu neste caso ao grupo de goberno. A ver, claro, cando un conta unha plantilla como é de funcionar, é dicir, que son os técnicos, que son autoridade, particularmente cando falamos de inspección de disciplina urbanística, e ademais sabemos que están nunha situación de menos recursos, por mor da lei Montoro, evidentemente, de menos recursos do que verdadeiramente sería necesario, eu entendo que o último responsable sempre da organización e da estructura é o goberno, e particularmente neste caso que non é o xefe de persoal. O último xefe de persoal é o alcalde. E ademais, no caso do noso concello, temos un xerente, ainda que non lle denominemos así, lle denominamos director de área, pero ven a exercer as funcións de xerente. Por lo tanto, eu entendo que se hai algún problema de estrutura organizativa, se houve algún problema de transmisión de instruccións, se houve algún problema de non cumplimento de algún aspecto concreto, iso é un tema de tratar internamente. É dicir, iso cabe dictar instruccións aos funcionarios, iso cabe, se é necesario botarlle a bronca a alguén, se lle bota a bronca a alguén, pero iso se fai internamente. É dicir, de portas para fora non se pode poñer en riba da mesa se o problema de inspección ou de inspección foron precisamente dos traballadores. Penso que iso sí que é un tema que sempre se ten que traballar internamente e, polo tanto, quen ten que asumir disfuncións que non sempre significa que a disfunción sexa ningún tipo nin de presunto delito ni nada polo estilo, pero pode haber disfuncións nunha estrutura, nunha administración, quen ten que asumilas en principio responsable e despois poñer os medios para que iso se poda resolver. Esa sí que é a crítica que lle fago ao grupo de goberno. Ben, pois coñecemos o punto de vista do BNG, neste caso de Rubén Cela. A ver, eu o primeiro que quero dicir, antes decía María que todo isto lle crea un grave persuicio, non, á administración pública e ás persoas que temos algún tipo de vinculación ca administración pública e pode ser que sexa así, pero para min o gran danificado de todo isto son as persoas promotoras desta iniciativa empresarial e cultural, e quero saliñar o de tamén é cultural, non? Por que digo isto? Bueno, porque ao final son unhas persoas novas que apostan o diñeiro que teñen e o que non teñen para iniciar unha actividade empresarial que crea postos de traballo e que xenera actividade cultural na cidade, que o fan polo libro, quero dicir, cumplindo todos os requisitos que marca a administración pública, e se atopan cunha lei, que é a lei de emprendedores, que supuxo un cambio normativo moi importante, non? Ti antes de abrir unha actividade deste tipo, pois tías que demostrar que cumplías con todos os requisitos que marcaba a administración. Bueno, a administración é moi lenta, como todos sabemos, pois para verificar todos esos requisitos, e iso que facía que moita actividade empresarial tardara moitísimo tempo en obter as licencias para poder comezar ca súa actividade, non? Moitas veces pagando incluso alugueres ou pagando traballadores que non podían traballar. Bueno, no seu día, eu creo que con boa intención, pero mal executada, hai un cambio na lei e se introduce a que se coñece comúnmente como Lei de Emprendedores. Que facilita a Lei de Emprendedores? Que ti podes iniciar a actividade, como se comentaba antes, cunha declaración xurada de que cumples cos requisitos que a administración manda. E a partir de aí,
e a partir de aí é a administración quen ten a obriga de verificar que eses requisitos se cumpren. E, por certo, a administración ten 3 meses para facelo. Bueno, pois estas persoas cumpliron a rajatabla con todos os requisitos que tiñan que cumprir. Abriron correctísimamente conforme a lei. E quen incumpliu, se alguén incumpliu algo, é a administración, que pasados eses 3 meses non foi a verificar nada. Claro, deuse a entender a opinión pública que a administración estivo pouco menos que todos os días chamando e indo ali á porta e que pouco menos que debía haber pues, algún tipo de empresario pues, que quería escaquearse do control da xustiza. Claro, a miña sorpresa, despois de todo isto e toda esta polémica, é descubrir que a primeira notificación formal que lle fai o Concello a esta empresa é na víspera do Día de Reis de 2017. 2017, máis dun ano despois do inicio da actividade. E eses empresarios, o primeiro día hábil, despois de recibir a notificación, o primeiro día hábil, se poñen en contacto co Concello para poñerse a disposición do Concello para que lles vayan a inspeccionar cando queiran. E poucos días despois vai personal do Concello a inspeccionar esa sala. ¿No? Por lo tanto, se aquí hai algún danificado, desde logo é quen inicie isto. Por qué? Porque isto crea un grave persuicio á imaxe, a contratación, ou se pois habrá diferentes grupos musicais ou outro tipo de actividades pois que dirán, oi, pois eu non sei se poderia actuar a esa sala de Santiago ou non, porque oi, se hai dúbidas de que aforo pode acoller ou de que se cumpla cas medidas de seguridade, pois mellor non ir ou ir a outro sitio, non? Por lo tanto, eu creo que con estas cousas e cando estamos falando co pan de familias e cando estamos falando con xente emprendedora e cando estamos falando de actividade cultural en Santiago, pois hai que ser especialmente cautos, non? E todo o que ten salido, pois en medios de comunicación, en debates e demais, pois eu creo que desde logo é de todo menos da axuda a esa actividade. E neste caso, eu creo que se hai algo que está verificado é que, ao final, son os danos colaterais de todo isto, pero que non son os causantes en ningún momento, nin tiveron ningún tipo de vocación de obstrucción a función fiscalizadora que debe ter, neste caso, unha administración pública, neste caso, pois o Concello de Santiago, non? Por lo tanto, eu creo que, en fin, que o que debería haber maior axilidade por parte da administración. Non pode ser que unha actividade deste tipo se tarde un ano en ir a inspeccionar, non pode ser. Segundo, que este tipo de cousas non teñan este tipo de tratamento cara fora, porque crea, eu creo que graves persuicios. E, en terceiro lugar, que non haxa ninguna dúbida a respecto da seguridade, non? É dicir, porque hai cousas, calquera que coñeza esa sala, pois habrá que o Concello asine pois, un decreto cautelar aforando a 100 persoas, pois un pouco como ridículo, non? Aparte de inviabilizar calquer tipo de actividade como a que se realiza con un aforo de 100 personas, pois que coñece un pouco o espazo, pois como que é un pouco ridículo, non? Entón, a partir de aí, oiga, pois son os técnicos que tendrán que verificar como son as saídas de incendio, como son as rampas, como son toda unha serie de cuestións, pois que terán que cumplir a normativa de xeito estricto, como non podía ser de outro xeito, pero, oiga, a quen lle toca facer eso a administración, se a administración detecta algo que non está de todo correcto, pois terá que dar un trámite de audiencia a esa propia empresa, pois para corrixir o que sexa subsanable, no caso de que sexa subsanable, e como con calquer outro establecemento comercial, non? E a partir de aí, pois mire, eu o que sí que creo é que hai que diferenciar totalmente este caso pois dos casos que se comentaban ao principio, non? Eu creo que hai neste momento un concelleiro pois que está en calidade de investigado no marco dunha investigación xudicial por outro tipo de razóns, con outro tipo de expedientes, e desde logo creo que este caso pois ao final queda todo na mesma melé, pero creo que non é comparable e creo que non ten nada que ver. De feito, falaba antes, creo que era Alejandro, desa investigación xudicial na que está involucrado Jorge Duarte, falaba logo dunha investigación a nivel político, que é un pouco o que estamos debatendo. Ben, abrimos outro turno de intervencións para ir aclarando xa os puntos que consideren. María. Pois eu, collendo o fío do que acabas de comentar, o problema é que as investigacións teñen que ser xudiciais. E quen ten que falar de trato de favor son os xuíces, os fiscais, non os concelleiros, pois que os concelleiros son políticos, non son xuíces nin fiscais, non. E asegurar o contrario, como fixo o voceiro do Partido Popular, máis alá de unha grandísima responsabilidade, ademais, como decía antes, de mentir a conciencia de que sabes mentindo, pois ten os seus danos colaterais, como indicaba
o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, ten os danos colaterais de que perxudica a imaxe da administración pública, pero ademais neste caso estáse meter no mesmo saco pois uns empresarios que nada teñen que ver, que máis que trato de favor, creo que o que están a recibir é trato de desfavor, non? Porque están sendo pois perxudicados por un procedemento que ao final, quero dicir, é un procedimento administrativo, o técnico fixo o seu informe, hai que aclarar ese informe, pero o Partido Popular pois veu aí unha oportunidade para intentar ensuciar o nome do goberno, para intentar nun proceso de todo vale pois inventarse cuestións e intentar agrandar unha situación que se este agora mesmo no Concello, que é o caso de o anterior concelleiro de licencias que recoñeceu que tiña uns criterios diferentes aos técnicos, entonces, pois na súa intención de facer dano a este goberno, existiron danos colaterais, non? E danos colaterais que son importantes. Cada quen que asuma pois as súas responsabilidades e cada quen tamén que pois a súa conciencia que a faga reflexionar. Sobre varias cousas que se foron comentando, e vou ser breve, unha cousa é unha demora administrativa e outra cousa é un trato de favor, e son cuestións moi diferentes, e acusar dunha demora administrativa a un trato de favor é que é tremendo. Lamentablemente, nas administracións hai demoras administrativas. No Concello de Santiago hai demoras administrativas. Sí, lamento moitísimo, porque os perxudicados son os veciños e as veciñas que ven como os seus trámites que teñen que salir adiante, que segundo unha normativa legal, pois deberían de sair en un mes, 2 ou 3 meses, pois teñen unha demora, non? A mí non me cabe ningún tipo de dúbida que parte desa demora é tamén a situación tan precaria que xa falamos en moitas ocasións que ten a estrutura de persoal do Concello de Santiago. Estamos nun Concello que ten algúns departamentos o 50% de efectivos menos que fai 10 anos, pero que ten máis carga de traballo. Hai departamentos que teñen máis carga de traballo que hai 10 anos, pero temos un número de efectivos menor. Entonces, cando o goberno pois sinto que se malentendera, cando o goberno decía que iba a pedir un informe para coñecer cal foi toda a tramitación administrativa deste expediente, non se pedía con ningún vontade o informe de culpabilizar a alguén, porque eu, que son concelleira de persoal, sei de sobra que hai departamentos que saturados non, o seguinte, que hai departamentos que sacan a carga de traballo que tiñan 10 anos co 50% de persoal menos, non? Entonces, que non se malentenda nese sentido, porque nunca quisemos facer eso. Se hai un culpable tamén de toda esta situación é o Partido Popular, porque a Lei Montoro está facendo estragos. No Concello de Santiago, que xa tiña unha idade media dos funcionarios elevada, está facendo estragos. Non é a única administración, o vemos noutros concellos, pero tamén o vemos na sanidade, cada vez menos persoal médico, menos persoal sanitario, en educación, etc. Entonces, primeiro, aclarar eso, que en ningún momento se busca culpabilizar a ninguén, senón coñecer cal foi o erro na tramitación administrativa que provocou que, en vez de facer a inspección en 3 meses, pois se demorara e, pois, coñecendo cales foron os erros, poderase propoñer solucións, non? A mí o que me sorprende moitísimo de todo isto, aparte de que o voceiro do Partido Popular, eu contestarei as súas preguntas, pero el non quere contestar as miñas, a que me sorprende moitísimo de todo isto é que agora o voceiro do Partido Popular pois represéntase como o representante da legalidade do Concello, o defensor do público, da administración pública, dos seus traballadores, non? E acusa de cousas que son delitos ao goberno municipal con unha tranquilidade inmensa, e o acusa, e precisamente faino aquela persoa que é do Partido Popular, que xa sei que se queren desvincular do que pasou no pasado, pero pasou, houve 3 alcaldes en Santiago, o voceiro do Partido Popular foi asesor de 2 deles, e agora ven como adalid da legalidade do Concello de Santiago inventándose casos que non existen, inventándose ilegalidades e acusando o goberno. En ningún momento fixo preguntas, en ningún momento pediu o expediente. Primeiro saleu nunha rolda de prensa, pediu o expediente, pero despois de salir dunha rolda de prensa acusando dun trato de favor ao goberno municipal e con todas as repercusións que ten eso para o goberno, para todos os que nos dedicamos agora mesmo e que se podan dedicar no futuro á administración pública e para a xente implicada nesta sala e neste local, non? Entonces, eu creo que é unha responsabilidade tremenda, sinceramente non me parece o modo que se teña que proceder na política, porque non todo vale. Ben, que temos de que puntualizar, Alejandro?
Bueno, sorprendido de que la culpa de todo esto también la tenga Montoro, ¿no? Yo creo que lo que es una irresponsabilidad tremenda, lo que es una irresponsabilidad cuasi criminal, esto es que es una barbaridad, oiga, es que a un concejal de seguridad le digan que hay un local que no puede tener cautelarmente un aforo de más de 100 personas y no haga absolutamente nada para comprobar. Notificou a policía 2 días despois. No notificó nada a la policía. Te voy a explicar lo que hizo. No, lo que se le dijo a la policía es que le notificasen al responsable del local que no podía tener más de 100 personas. Pero lo que no hizo el concejal fue decirle a la policía que hiciera una inspección para comprobar que no había más de 100 personas. Entonces a mí me parece, de verdad, pero una insensatez tridimensional, joder, que a un concejal de seguridad se le pase un informe en el que se le diga, mire, hay una sala en la que no puede haber más de 100 personas y suele haber 300 o 400. Y el concejal no haga absolutamente nada. Eso es una indignidad competencial. ¿Me permites? Eso es que hace un trato de desfavor, que se salte o procedimiento administrativo habitual. Me permites hablar, sé educada, mujer. Son muy educada, pero Brunete, pero tú estás diciendo una barbaridad. Pero por favor, no, mujer, no. Sobre todo de ti, que fuiste concejal. No, claro, pero yo no incurría en estas indignidades competenciales. No, mandabas órdenes directas a policía saltándote el procedimiento. No saltándome el procedimiento. No, es que si a mí me llega este papel, lo primero que hago es llamar al jefe de la policía y decirle, controla esta situación. Y no hacer lo que hace el concejal, que es mirar para otro lado, cuando además de haber inspeccionado, de haber promovido tanto la inspección de la policía como de haber acelerado la inspección urbanística, se hubiera evitado todo el problema. Sabemos como controlaba a situación con De Roa cando foi alcalde, pero eso coñecemos pero a ver, todos. Tú tienes foi que o que responder, sí, pero tú tienes que responder como de goberno, tu mandato, Brunete. no tienes que pedir explicaciones por no situaciones de 4 años, Home, que Brunete, tienes que actuar con algo más de gallardía y con algo más de responsabilidad. En definitiva, é que bastante ridículo aquí, que estades a facer. Si me permites continuar, es que de verdad, es que eres el colmo de la ineducación, es que yo creo que en la vida, joder, hay que respetar, oye, pues a los otros interlocutores, es que sistemáticamente, permíteme, mujer. Claro, es que si no es complicado seguir el hilo, ¿no? Dice, trato de favor, trato de favor. Oiga, es que en el caso Duarte hay indicios de que hay trato de favor. Es que está siendo investigado por la justicia. ¿Que aquí usted no quiere hablar de trato de favor? Pues no hablemos de trato de favor. Yo no digo que aquí haya habido un chalaneo entre los responsables de la sala y el gobierno. No, los responsables de la sala también han sido víctimas de la negligencia del gobierno. Y dice la señora Rozas, es que se han visto perjudicados por un procedimiento administrativo. Oiga, es que ustedes son el gobierno, que son los que tienen que controlar. No. Señor Brunete, que acusó de trato de favor. Mire, Os tratos de favor non se dan se non hai dúas persoas implicadas. Yo he recibido un mandato para controlar la acción del gobierno. Y si yo tengo noticia, y tuve noticia a través de un medio de comunicación que había una situación irregular, mi obligación es interesarme para aclarar esa situación irregular y para pedirle explicaciones al gobierno. En definitiva, Silvia, tenemos un concejal imputado que no firmaba determinados expedientes, en un caso indiciario de trato de favor, hay algún caso que es cantosísimo, no firmaba determinados expedientes sancionadores y los metía en el cajón. No firmaba algunos, firmaba muchísimos. Yo, por ejemplo, tengo aquí, esto es muy interesante, yo creo que esto le puede interesar mucho a los espectadores. Tengo aquí, por ejemplo, una sanción que se inicia contra un comercio de Santiago, del Ensanche, porque delante del comercio instala una mesita con golosinas para atraer a los niños y a los padres, y el ayuntamiento incoa un expediente sancionador de 1.250 euros. Pero cuando al señor Duarte le llegaba algún expediente sancionador menor de algún determinado local, al cajón. Por lo tanto, tenemos un concejal que sin firmar metía, permíteme, expedientes en el cajón. Foi a normativa que aprobou o Partido Popular. No, permíteme. Y ahora lo que tenemos es un concejal, que es el señor Duro, que firma lo que le ponen y acto seguido también al cajón. Entonces tenemos efectivamente un problema de archivo, un problema claro de archivo de los expedientes. En definitiva, aquí hay o ha habido una situación irregular que es necesario pues aclarar cuanto antes, y es normal que el Grupo Popular pues pida explicaciones. Ben, pois aclaramos outra vez que son casos diferentes. O caso Duarte, que como volvemos a decir, está sendo investigado judicialmente, logo está este caso que estivo analizando o PP. Non sei, Paco, Rubén, se queredes puntualizar algunha cuestión máis ao respecto do que acabamos de escoitar na mesa. Moi brevemente, con respecto ao tema que se puso en riba da mesa dos danos colaterais, pois isto é evidente, porque a administración é que ten que garantir a seguridade.
E, polo tanto, o que non pode ser é que ningún veciño e veciña, despois destes plantexamentos, pois poda ter dúbida de seguridade en ningún local. Por lo tanto, eso é importante, ese é un dano colateral que hai que evitar. Con respecto á cuestión da organización, pois haberá que revisar os protocolos que se están a seguir, si fallou algún paso deses protocolos, haberá que poñer en marcha ese plan de inspección municipal urbanística, particularmente de disciplina urbanística. O que é unha evidencia é unha falta de recursos humanos, en parte, sí, eso sí que é certo, polo lei motor, e en parte tamén unha falta de recursos informáticos que é crónica no noso Concello e que é necesario pôr en marcha. E aquí, simplemente, moi brevemente, quero decir que eu comprendo que para calqueira goberno é complexo explicar un investimento importante en recursos informáticos cando pode dar impresión á veciñanza pois de que ese diñeiro podería estar mellor empregado pois a lo mellor nun investimento nun barrio ou nunha determinada zona. Pero o que hai que decir é ese que o Partido Socialista, aínda que non estamos no goberno, imos apoiar a calqueira goberno que asuma esa responsabilidade e que é unha necesidade adicar unha porcentaxe importante aos investimentos informáticos, porque senón hoxe en día se fai moi complicado, por non dicir casi imposible, xestionar determinadas cuestións se non tes os instrumentos. Por lo tanto, hai que dedicar ese diñeiro e, se é necesario, aí sí que o digo, contar co Partido Socialista para explicarlle á veciñanza a importancia que ten ese investimento, dende logo calqueira pode contar con nós. Ben, pois para ir pechando, Rubén, que máis podemos aportar a este asunto? Bueno, creo que hai unha conclusión que para mí, desde logo, é evidente, e é que neste caso concreto non hai ningún trato de favor, máis ben, de haber algo, hai un trato de desfavor, non? En que sentido digo isto? Bueno, pois porque eu creo que a administración, moitas veces, neste caso o Concello de Santiago, non de xeito intencionado, pero o feito práctico e obxectivo é que moitas veces a administración é tremendamente estricta cos veciños e cas veciñas e tremendamente laxa consigo mesma, non? Moitas veces, pois, por falta de recursos. Eu son plenamente consciente de que hai departamentos do Concello, e en concreto no ámbito do urbanismo, que están absolutamente saturados e cunha falta de personal e de medios materiais evidente, non? E que son grandes profesionais que fan todo o que poden, pero a xornada ten as horas que ten e hai os brazos e as cabezas que hai, non? Agora ben, o que non pode ser é que as incapacidades da propia administración, quen as acabe pagando de xeito sistemático, pois sexan os administrados e as administradas, non? E neste caso, pois eu creo que os titulares desta instalación, os promotores desta actividade económica e cultural, pois eu creo que son as vítimas de todo un proceso, non? Ao final, pois o que tería que pasar, desde o meu punto de vista, é que hai alguén que inicia unha actividade empresarial e cultural importante para a cidade, que a administración tiña obriga de inspeccionala nos 3 primeiros meses despois do inicio desa actividade, polas razóns que sexan, que supoño que serán pois a saturación que hai de expedientes no propio Concello, non o pode facer até pasado un ano. Bueno, pois pasado un ano, o que habría que facer é dicir, mire, disculpe, non puiden vir por aquí antes porque andamos a tope, vimos agora, vamos facer a inspección, comprobo que todo está ben, e igual comprobo que hai algunha cousa que non está ben, e aquí hai un peldaño pois que non ten chan antideslizante, ou a porta do servicio de minusválidos pois abre para un lado e tiña que abrir para outro, ou igual usted decía, calculou que o aforo é para 497, pero ten que ser para 400. Bueno, o que sexa, como con total normalidade, como con calquer establecemento comercial. O que non pode ser é que pase todo isto e ao final pois se lle crea un persuicio e, bueno, que eu creo que non é pequeno, non? A imaxe, a credibilidade desa marca, desa empresa e, sobre todo, alguén que se dedica a programar, non? E as programacións pois, se fan con bastante tempo de antelación. Por tanto, eu creo que o mellor que pode pasar é que isto, desde logo, pois, non teña máis trascendencia, polo menos mediática, e que se resolva canto antes e que a xente teña a seguridade que neste caso concreto non hai trato de favor e que, aparte, por suposto, que o Concello velará porque se cumpla de xeito estrito pois, todas as medidas de seguridade como non podría ser de outro xeito nunha sala de espectáculos, non? Pois rematamos, Se me permite, María, sí, solo para rematar,
Primeiro quero pedir desculpas por ter interrompido o voceiro do Partido Popular, pero que o voceiro do Bueno, eu como moderadora teño que dicir que permito algunhas licenzas Sí. aquí para... Bueno, pido- porque senón acumúlanse logo os temas. Exactamente, bueno, tampouco é cuestión de que fagamos monólogos, Pero non? se sí molesta que é Alejandro, certo- tamén lle pido as miñas No, desculpas. no, no. Pidamos todos desculpas, non, pero quero pedir desculpas, pero que sei que é certo que cando se din acusacións tan graves e cousas que son barbaridades, pois a la de que o que pido o corpo é non quedarse calado, non? O voceiro do Partido Popular sigue a insistir en vincular este caso, que é un procedimento administrativo normal, que se seguiu todo o procedimento que fixeron os técnicos, que non houbo intervención política, que non houbo nada, co outro caso que non ten nada que ver, insiste neso de forma moi interesada para sacar réditos políticos sin importarlle, como decía antes, a quen perxudica. E perxudica a todos os que nos dedicamos á administración pública e perxudica, que é casi o máis importante, as persoas, a empresarios que poñen en marcha unha nova iniciativa, non? Responsabiliza ademais o concelleiro, que é algo que me olvidei antes de comentar. El responsabiliza o concelleiro de non ter pois actuado, non? Cando dicía eu, vemos miles e miles de expedientes ao ano que son tramitados pois polos técnicos que non necesitan da actuación, non? Porque senón sería inviable e senón pois un concello estaría formado só por políticos e non por funcionarios, que non é o que queremos. Claro, ele responsabiliza ao final o concelleiro dicindo que a última responsabilidade é do concelleiro. Bueno, eu podo comprar eso a medias. E digo a medias porque bueno, non sempre é así, non? Hai procedimentos no que como concelleiro non intervés. E ademais, pois é curioso que veñan esas declaracións por parte do voceiro do Partido Popular, e sei que non lle gusta que lle boten cara ao pasado, pero que o pasado está aí, o pasado existiu, non? O pasado non E explica... todos sabemos que, bueno, non sei se se fai distincións. Roa, Montoro e Aznar e a guerra de Irak. Non só alcaldes do pasado, senón xente que está no propio grupo municipal agora mesmo do Partido Popular. Todos sabemos que houve unha investigación no seu momento ao señor voceiro do Partido Popular, Agustín Hernández, que se lle responsabilizaba de ter firmado a acta de recepción dunha obra que non se fixera a obra e que o xuíz dixera, finalmente, porque foi xulgado, dixera, mira, non é responsabilidade do conselleiro, non? Quero decir, o conselleiro non está para revisar cada un dos expedientes, estamos a falar dunha obra, cada un dos expedientes, hai unha responsabilidade técnica. Entonces, a min aquí serame moitas dúbidas se temos diferentes varas de medir, se un concelleiro é responsable dos miles de expedientes administrativos que só siguen tramitación administrativa no propio concello e un conselleiro non é responsable das obras que se recepcionan, non? Parece ser que aquí hai diferentes varas de medir e que o concelleiro sí que é porque é de Compostela Aberta, pero cando é do Partido Popular son os grandes defensores da legalidade cando lles interesa, non? Eso por rematar as acusacións que lle escoitei ao voceiro do Partido Popular. Estamos ante un caso de demora administrativa. Se todos os concellos que tiveron departamentos e concelleiros e concelleiras responsables destes departamentos que tiveron algún caso de demora administrativa neste país foran acusados de trato de favor, estaríamos todos na cadea, porque lamentablemente as administracións locais especialmente, pero todas, e isto estou segura que todos os veciños e veciñas que me estean escoitando teñen unha experiencia, lamentablemente, pois non se presumen de ser rápidas e áxiles, máis ben ao contrario. Hai demoras administrativas que a responsabilidade dos gobernos é intentar modificalas e que sexan menores, tomar solucións, facer medidas para que haxa menos demora, pero non se pode acusar de trato de favor. Sobre todo porque eso teno que dicir un xuíz, pero ademais non se pode acusar por unha demora administrativa un trato de favor, non? Entonces, eu que sí que pediría que antes de facer declaracións por sacarlle un rédito político a algo, un interese partidario, pois se teñan en conta as consecuencias que pode ter eso, non? Porque non, como decía antes, como rematei a miña intervención, bueno, a rematar igual, non todo vale e hai xente que sale perxudicada. Silvia, es que han sido unas acusaciones muy graves y sobre todo vuelve a descontextualizar el problema. Es que aquí estamos ante una situación de riesgo, no ante una demora de un expediente convencional. Paco y Rubén van se nos acabar aburriendo. Lo que sí quería decir, que yo coincido en que la empresa ha sido víctima de todo esto, pues posiblemente, ¿no? Pero claro, víctima de un gobierno absolutamente negligente, porque la empresa... No, falando de trato de favor. El trato de favor son cousas de dúas persoas implicadas. No, el trato de
favor puede ser cosa de uno. sí, no. Claro, quiere hacer Busque un el favor. diccionario, No, señor no, Brunete. puede pretender hacer un Busque el favor y diccionario. acaba haciendo un estropicio sin que Claro. nadie se lo haya pedido. Porque yo, desde luego, no tengo por qué dudar de la empresa y estoy convencido, porque he hablado con ellos, de que son los primeros interesados en que esto se resuelva. Pero son ustedes los que han dejado pudrir un problema y no es una simple demora administrativa. Era un problema de riesgo y es una negligencia muy sospechosa la del señor Duro. Por eso digo que aquí lo que hay es un caso Duro, un caso Duarte, y son pues los dos concejales, mano derecha del alcalde de Santiago, los que están envueltos en sombras. Eu, de verdade que remato, non existe un caso duro. Na cabeza mellor do voceiro do Partido Popular existe, pero non existe un caso duro. Os casos os abren os xulgados. E aquí non hai ningún xulgado que abrirá ningún tipo de caso. Hombre, Duarte! Está falando vostede do caso duro. Non existe ningún caso duro, señor. Ya, Por pero- que quere realmente... Pero si yo no he dicho que exista un caso duro No, en acaba el de ámbito decir que existe un caso jurisdiccional. duro. En el ámbito jurisdiccional, Bueno, digo que acaba de existe. decir que existe un caso duro claro, y en el acaba de ámbito querer político, vincularlo claro. Oiga, a es que otra hay una cuestión. irresponsabilidad que tiene que explicar este señor y que no ha explicado. Quen interrompe ahora quen? Non existe un caso duro, remato de verdade porque non me deixou, non existe ningún caso duro, por moito que ao Partido Popular lle gustaría mezclar todo e lle interesa, non existe. O Partido Popular fixo unhas acusacións de trato de favor, e de verdade, busquei no dicionario, trato de favor, dúas persoas interesadas, un fai o trato que lle interesa a outra, e aquí está se Es una demostrando... interpretación e aquí, suya, Non, busque no No, dicionario. yo no responsabilizo a la empresa, le responsabilizo a ustedes. Vostede mete No, a sociedade ustedes. en merda a todo No o mundo. traslade la responsabilidad a los Eh, demás. Ustedes tienen que Señor responder Brunete, por lo que hacen o y que me por dixo lo que vostede no a min hacen. antes. Non me interrumpa, porque interrumpir cando non gusta o que se está comentando, pois como que non é Pero ahora moi ya estábamos democrático. fuera de turno, María. No, Bueno, pero de todas- quero rematar a miña reflexión, De que todas non me maneiras, deixa. imos ir finalizando. Podemos finalizar xa ou queda algo pendente? Queda Non, eu todo, simplemente claro. quero aclarar que o procedimento que fixo o concelleiro responsable foi en todo lugar, en todo momento, o procedimento técnico recomendado. A policía, en canto lle chegou a notificación do concelleiro, notificou, e todo o demais pois, son intereses partidarios que a min parece bastante triste, do Partido Popular, parece bastante triste que teña que chegar a eses niveis. Claro. Ben, pois imos ir finalizando. A verdade é que tiñamos outro tema preparado para tratar nesta mesa, pero foisenos alongando este asunto da Sala Malatesta. Íamos falar dese proceso de municipalización do Servizo da Hora e do Guindastre. Como nos quedan poucos minutos, eu creo que o imos deixar para outro debate, pero non sei se podemos introducilo nestes últimos minutos, que cada un dé un pouco a súa opinión deste proceso de municipalización. Recordamos que a semana pasada reuniuse a Comisión Técnica, que é a encargada de ir avaliando un pouco a situación, os distintos informes, que por certo hai informes contraditorios. Ten que ir avaliando esta comisión cal vai ser a fórmula desa municipalización, desa xestión directa por parte do Concello, se vai ser a través da empresa municipal de transporte, de TUSA, e como dicía, hai algúns informes contraditorios, co cal pois o proceso por momentos parece que se complica, pero o Goberno está decidido a seguir adiante con esa municipalización. Así que, brevemente, unha opinión sobre este proceso e deixámolo pendente para ese próximo debate. E vou comezar por Paco e por Rubén, que senón vanse me quedar aquí un pouco aburridos na mesa. Paco, brevemente, non se me alongue moito, que senón sí que xa nos botan do plató. Imos a aproveitar o momento, non? Deixámolo para outro debate, pero... O que hai que decir con respecto a un proceso de xestión directa dun servizo público, ou se se quere falar de municipalización ou de remunicipalización, son termos, cada un deles ten un significado diferente, pero bueno, veñen a empregarse un pouco tratando de significar o mesmo moitas veces. Pois o que hai que decir é o seguinte: eu non vou engañar a ninguén, e xa me adianto a cando teñamos o debate, non? Nos, o Grupo Municipal Socialista aborda este proceso cun clarísimo prexuízo. O noso prexuízo é en favor da xestión directa dos servizos públicos. Polo seguinte, porque nos entendemos que, en xeral, dunha maneira xenérica, a xestión directa dos servizos públicos favorece o acceso de todos e de todas ao uso deses servizos públicos, garante a calidade dos servizos públicos, e como existen xa neste momento estudos, e particularmente eu me vou referir o de Tribunal de Cuentas de 2011, neste caso para concellos de menos de 20.000 habitantes, que pon de manifesto que para determinados servizos públicos é máis eficiente a xestión directa. Dito isto, o que acontece é que todo o proceso está enmarcado nun marco legal, nun marco normativo que é tremendamente restrictivo.
Un marco normativo, ademais, moi complexo, é dicir, non é extraño, e xa cando falemos e dabondo sobre iso veremos, non é extraño que poida haber informes contradictorios, porque é tremendamente complexo e, ademais, moi interpretativo. Por lo tanto, que temos é normativa da administración local, normativa da administración estatal e normativa da Comunidade Europea, da Unión Europea. E o certo é que, fundamentalmente, a normativa estatal e a normativa da Unión Europea e a normativa estatal por influencia ou ben por imposición da normativa europea, neste caso volveríamos a falar da Lei Montoro, pero influída polas directivas comunitarias que xa están vixentes, nese sentido son tremendamente restrictivas, claramente están influídas por un pensamento neoliberal en economía, polo tanto unha defensa da competencia, unha defensa do mercado, e polo tanto iso dificulta moitísimo a posibilidade de levar adiante estes procesos sempre e cando non os fagas exactamente cos recursos propios que tites nese momento. Pois moi ben, queda clara esa idea para introducir, como decimos, o seguinte debate. Rubén, cal é un pouco a súa idea con respecto a este proceso? Eu tamén, de xeito telegráfico. Primeiro, hai que dicir que aquí hai dous debates que son absolutamente diferentes e independentes. Por unha parte, hai unha sentencia xudicial que lle obriga ao Concello de Santiago a que o Concello de Santiago tome as medidas oportunas para que a actual concesionaria da hora do guindastre deixe de prestar o servicio porque accedeu a él de xeito irregular, e despois, se hai tempo, o explicarei, e por outra parte hai unha decisión de tipo político dun goberno que legítimamente quere asumir a xestión directa dun servicio que ata agora estaba externalizado ou privatizado. Non? Entón, entrando nese segundo debate, o Bloque Nacionalista Galego, non digo nada que lle poida sorprender a ninguén, sempre estivo e sempre estará a favor da xestión directa de todos os servicios públicos que se poidan prestar dese xeito. Por qué? Porque creemos que o tempo ten demostrado que pese a literatura e a propaganda que durante moito tempo se fixo en moitos ámbitos, un servicio polo feito de estar prestado por unha empresa privada nin ten por que ser máis barato, nin ten por que estar mellor prestado, nin ten por que ser máis eficiente. Non? E nos creemos máis ben que pasa todo o contrario e moitas veces é na privatización deses servicios onde foi a porta de entrada de moitas corrutelas e de non poucas corrupcións. Non? Por lo tanto, nos apostamos claramente pola xestión directa. Iso sí, nos o que decimos é que hai que facelo ben. E que é facelo ben? Facelo con seguridade xurídica e tamén con seguridade para os traballadores e traballadoras. Non? Aquí hai moitas familias, o que non pode ser que se tome unha decisión que despois, por estar mal plantexada, se tuvo os 2 meses por un tribunal e os traballadores e as traballadoras queden nun limbo. E segunda cuestión, que creo que nos está facendo, bueno, creo que era a oportunidade perfecta para estudar outros modelos de xestión que realmente repercutiran nunha mellora para os veciños e as veciñas. Por que digo isto? Porque tal e como se está plantexando, o Gallá que se acabe remunicipalizando, e eu estarei a favor, ideolóxicamente a favor. Ahora, que a xente non teña claro, mellora a nivel práctica para os veciños e as veciñas ninguna, quer dizer, ahora costará o mesmo ou máis e o guindastre costará o mesmo ou máis. Que creo eu? Que era a oportunidade de analizar outros modelos. O Bloque Nacionalista Galego, por exemplo, na cidade de Pontevedra, optou por outra vía. Ahora é gratuita. Ahora é gratuita. E hai outro modelo de control do sistema de rotación. Eso non se vai facer en Santiago. En Santiago, o que se plantexa non é que ahora sexa gratuita, é que se siga pagando, que sigan pagando os veciños e as veciñas, e que teamos exactamente o mesmo modelo, pero en vez de telo por unha empresa, pois o teremos por non exactamente funcionarios, pero sí traballadores públicos indirectos, por decirlo de algún xeito. Non? Eu creo que é positivo, eu creo que é bo, nós, se se cumple con todos os trámites correctamente, apoyaremos iso, pero, desde logo, creo que é insuficiente. Non? E unha oportunidade perdida de poder abordar non só a remunicipalización e a xestión directa, sino que, ademais, unha xestión pois, que redunde pois, en melloras contantes e sonantes pois, veciños e veciñas de Santiago. Se me permite, Silve, solamente un segundiño, cando nos plantexamos esa posibilidade, poñendo de exemplo Pontevedra e tamén Ferrol, que comezou co Partido Socialista, esa xestión sin cobrar ahora, fun acusado de perigoso antisistema. Pois aí queda esa apreciación de Paco, que xa analizaremos en próximos programas. Imos con María e con Alejandro, como se non nos queda moi pouquiño tempo, e vostedes hoxe foron os que máis falaron, así que a súa intervención un pouco a modo de titular, para cando despois xa profundicemos sobre o tema. María. O meu turno. A ver, eu creo que estamos máis cerca
da remunicipalización deste servizo que en parte nos abrirá o camiño para outras remunicipalizacións. É certo que hai diferentes interpretacións e o voceiro do Partido Popular dirame que sempre lle boto a culpa a Montoro, pero vai a ser que casi sempre ten a culpa a Montoro, que non permite contratar persoal, non permite remunicipalizar, pero que sí que permite, obríganos a pagarlle aos bancos. E agora, estamos máis cerca. Hai informes que o avalan, hai informes que o poñen en dúbida precisamente por esa lei Montoro, non? Eu o que lle quería trasladar aos que nos estean vendo é porque é importante para nós remunicipalizar. Agora mesmo, no servizo da grúa e agora, hai unha empresa privada que con a súa xestión consigue beneficios, paga os traballadores, ten un beneficio, porque non deixa de ser unha empresa privada que o seu interese é de lucro, e, aparte, tamén lle pasa un canon, uns cartos ao Concello de forma anual, non? A remunicipalización, primeiro, o que fai é que eses cartos, eses beneficios que se podan obter do servicio, quedan nas arcas municipais para beneficio de todos os veciños e veciñas. E despois tamén permite ter máis marxe para modificar o sistema da grúa e agora, non? Pois para modificar, no caso de que así se xa acordado pola Corporación Municipal, a prestación do servicio, tasas, etc. Hai máis marxe para eso porque é municipal. E aparte, pois hai uns beneficios que en vez dunha empresa privada ten o Concello para dispoñer deles para todos os veciños e veciñas, non? Ben, pois Alejandro, brevidade porque Sí, senón no, avanza a programación e desaparecemos así telegráficamente. Se pueden preguntar los espectadores ¿para qué vale? ¿No? ¿Cuáles son las ventajas de la municipalización de la obra? Ninguna. Miren, la tasa, lo que la gente, la monedita que metemos en el parquímetro, la tasa va a subir, está aquí en el informe. Las retiradas de grúa van a subir, está aquí en el informe, de 7.000 a 9.000 retiradas anuales. Los trabajadores, que ahora están en una empresa privada con un contrato indefinido, van a estar en una situación precaria. El ayuntamiento va a asumir unos riesgos indemnizatorios terribles. Y, por cierto, para acabar, un regalito para la concejala, porque dice que la empresa privada se lucra, ¿no? Sí, claro que se lucra. Bueno, se lucra, oye, como se lucra cualquier profesional. Por eso, se lucra. Saca un beneficio. Pero vamos a dar... No me vaya a liar outra vez o debate, Alejandro. Esto es una notición. La empresa se lucra, efectivamente. Sobre todo se lucra porque la empresa tenía la obligación de pagarle al ayuntamiento 330.000 euros de canon. Yo mismo, como anterior concejal de tráfico, se lo reclamé. Y el gobierno de Compostela Berta se olvidó de presentar un recurso y le perdonó a la empresa 330.000 euros. Enhorabuena, señores. Bueno, Brunete, en serio. Bueno, pues hay que ser hipócritas, hay que ser hipócritas para decir que vais a controlar a las empresas privadas y perdonarles 330.000 euros. Vale, rematamos. Bueno, como millón de euros que pagamos polo parque comarcal, non? Que vos en ningún momento quisestedes pagar. Puntualización moi rápida. Unha puntualización moi rápida, porque creo que isto merece un debate, porque isto que se está inventando o voceiro do Partido Popular no último momento creo que merece un debate, que creo que debemos de quedar, por favor, Brunete, por favor. Creo que debemos de quedar. Ben, que queda prometido que queda pendente este debate. Que quede pendente para o próximo debate, porque isto merece unha resposta, porque non se pode continuar así nesta situación de digo cousas, invento cousas, e aí queda, non? Decir que non é un beneficio, que non é un beneficio municipalizar un servicio porque non sei por que motivo, porque non vai a ser un beneficio, se o que leva unha empresa privada ou vai a ter o Concello, e que non tes argumentos Partido Popular. A costa del contribuyente subiendo las retiradas de la grúa, claro. Ben, pois agora sí, imos finalizar. Claro. Non lle deixo que o explique agora mesmo Alejandro, porque temos que marchar, pero como dicíamos, queda pendente este debate, a non ser que pase unha cousa importantísima ata que chegue o seguinte debate, nos obriga a cambiar de tema, pero aí queda pendente este tema da municipalización. Agradecerlle, como sempre, os 4 que estiveran aquí con nos no debate. Graciñas. E a vostedes tamén na casa, graciñas por acompañarnos.